O Café Bar Solpor de Chantada, emprazado na Rúa Luís García Arias, repartiu este sábado, 19 de agosto, algo máis de 700.000 euros no sorteo da Lotería Primitiva. Deste de premio apareceron dous premiados de primeira categoría. Trátase dun boleto de dúas apostas automáticas semanais. O gañador xogou para o xoves e para o sábado investindo un total de 4 euros que se multiplicaron grazas á boa fortuna neste sorteo.